O Pleno de Ribeira Extraordinario tratará a aprobación do Orzamento do 2023, un presuposto que o PP local sinala que contén nun 99% o que se presentou no anterior mandato. Este mércores a 8 da tarde, os grupos da Corporación de Ribeira debaterán no Salón de Plenos unha cuestión definida en varias ocasións de primordial o Orzamento do 2023. O equipo de goberno presentará nunha sesión extraordinaria a súa proposta para aprobala, un presuposto que ronda os 36 millóns de euros. O PP Ribeirense apunta que non houbo diálogo por parte do Executivo local e que se está a perder calidade democrática. Demostran con este documento que nos presentan aquí que o único que fixeron é pois, pues, traballar en beneficio propio. E insisto porque eh, estes orzamentos que, que temos pois nas nosas mans son os orzamentos do Partido Popular. Son uns orzamentos que levamos a pleno en tres ocasións, son os orzamentos que nos votaron abaixo e, e con isto pois demostran que efectivamente engañaron ao pueblo, que foi un engano masivo eh, ao ternos pois afogados durante casi dous anos, foi un engano masivo pois ao, ao, deixar eh, a Ribeira nun estado mm, en moitos casos perigoso como pudo ser no seu momento o contrato de axuda no fogar e sinala que nun 99% é o mesmo orzamento que presentou o anterior equipo de goberno. A única diferencia que teñen cos nosos pois é que teñen maiores ingresos, uns ingresos que venen de outras administracións, neste caso da Diputación, de fondos Next Generation que o goberno anterior lles deixou xa tamén pois xestionados e agora podemos ver eh, que se incorporan a través dese plan de comercio que do que resultou pois beneficiado o Concello de Ribeiro. A deuda Eh, botánnos unha outra vez en cara o tema da deuda ao Concello de Ribeira estamos nunha deuda dun 52% creo que pagamos de cada 100 euros uns 3 euros, máis ou menos unha deuda que me parece moi asumible para o montante que ten o Concello de Ribeira Eles tamén demostran unha vez máis que a deuda é necesaria en moitos casos, porque neste documento podemos ver como se volve a acudir a deuda para poder facer fronte, como digo, a esos novos fondos Next Generation. San Pedro tamén sinala que o anterior executivo dixou un aforro bruto de 3 millóns de euros e neto de 3 millóns. Falan tamén de un aumento, un mantemento, claro que se pode, era necesario aumentar as partidas para mantemento, algo que viñamos demandando dende fai moitísimo tempo. Eso foi gracias tamén pois a, a esa ampliación de crédito por parte do POS adicional 1, do POS adicional 2, que vai a máis de 700.000 euros, unha parte xa se deixou aprobada co goberno anterior, de casi 400 e pico mil euros, e agora recentemente pois aprobaron 300 e pico, má, 300 e pico mil máis, Deixamos un 96% de inversión que xa fora xestionada. Investimentos con fondos da xunta aos que actual goberno non engadín ningunha nova. A portavoz do PP Ribeirense recorda que recentemente o equipo de goberno anunciou a contratación de dous policías locais para aumentar a seguridade, dándolle resposta a un acordo que chegou con veciños e empresarios. Un número de policías locales que xa estaba eh, no documento anterior, ao igual que todos os postos de traballo que se relatan neste documento son exactamente os mesmos que o Partido Popular proponía para, para o ano anterior. Polo tanto, poucas novidades siguen a demostrar que esos nove policías locais que pedía o Bloque Nacionalista Galego naquela en aquela enmenda totalidade que nos facía no seu momento, pois nin están nin se lle esperan. Eh, a realidade é moi diferente a afición na que vivía o señor Pérez Barral durante a oposición. San Pedro afirma que o seu grupo votará con coherencia xa que apunta que o orzamento é necesario xa que o último é do 2021.